A Casa do Patrón en Lalín acolleu este mediodía a presentación do primeiro dicionario de amuletos galegos. O antropólogo Rafael Quintía completa con esta obra unha triloxía sobre a relixiosidade e tamén a etnomedicina popular. Dende os típicos dentes de allo que levaba todo o mundo, hasta os cairos dentes de porco, medallas, non? Os dentes de leite consérvanse porque son os que establecen un vínculo especial entre a nai e os fillos. Cando caían era moi habitual que ese primeiro dente se engastase a veces en ouro, según as posibilidades de cada un, en anéis. Hai moita xente que ten anéis co seu primeiro dente de leite ou en colgantes, non? O antropólogo Rafael Quintía enumera algúns dos amuletos que recollen no seu dicionario e que se expoñen de xeito permanente na capela da Codeseda en Lalín. A obra que se presentaba este sábado fai un inventario documentado duns 500 talismáns e obxectos de poder utilizados na cultura popular galega. Galicia é especialmente rica neste tipo de obxectos. Temos amuletos que son comuns a outras culturas porque, como digo, as necesidades humanas, os medos e moitas veces as solucións culturais son iguais, pero outros son particulares. Incluso temos amuletos propios de unha parroquia ou dun santuario, non? Entón, temos a nosa propia individualidade neste mundo da profilaxis máxica. É o primeiro dicionario de amuletos galegos e é moi importante facer esa compilación para que non se perdan, ter un libro de consulta por orde alfabético e por outra banda sírvanos tamén no museo como explicación, como base teórica destas importantes exposicións do patrimonio material que temos no museo. En todas as culturas desde o Paleolítico existen obxectos aos que se lles atribúen propiedades sobrenaturais, pero a globalización tamén chegou aos amuletos. Os primeiros amuletos eran de orixe natural, elementos, pedras, plantas, elementos que forman parte das defensas dos animais, cairos, dentes, pezuñas, cornos, non? Moitos destes obxectos vanse perdendo e incorporamos elementos máis elaborados. E incluso a globalización fai que agora a xente leve desde un martillo de Thor hasta un gato da sorte xaponés, non? Ou unha tartaruga ou un elefante hindú, pero conviven tamén con os nosos propios amuletos.